Bueno, Agustín, estamos na Ponte Colgante, aquí no Concello de Sotomayor, un dos sitios máis visitados, sobre todo no Bran, para aquí, para o Concello. Sí, a verdade é que é un sitio emblemático xa dende hai moitos anos do noso Concello, un dos entornos e dos paraxes naturais que temos aquí no Concello, non? Bueno, pois aquí achégase moita xente de Soutomaior, moita xente pois dos arredores, sobre todo xente xoven, non? Que ven aquí a disfrutar deste maravilloso entorno e a disfrutar pois das aguas do Verdugo e do Eitobén, que aquí pois é onde precisamente se unen, non? Unha mágoa que vaise con tan pouca auga por mor das sequías que hai, pero ainda así o sitio espectacular, vamos. Eu son un asiduo dos que veñen aquí e cantidad de xente de fora, non solamente de aquí, sino de Sano Salorrondela, Pontevedra, Vigo... Sí, de toda a comarca e xente pois bueno, pois que ven da fora e é unha referencia, non? O Castilo de Soutomaior, a Ponte Colgante, a Peneda e agora pois o entorno do Paseo Marítimo de Arcade son pois entornos xa emblemáticos do noso Concello, non? Un sitio que me imagino que ti xa verías de novo aquí. Sí, por suposto, viñamos andando desde Arcade, non, en pandilla, daquela había moitísima menos xente, pero sí que teño grandes recordos deste lugar. Viñamos todavía cando viñamos andando e, bueno, entre ir e vir, pois xa pasábamos parte do tempo. É un sitio daquela ben para namorar alguén, eh? Sí, por suposto. Viñamos en pandilla, co cal, pois, bueno, viñamos nenos e nenas aquí, a verdade que pasábamos genial. Cale, nestes momentos, agora, anos máis tarde, cale o papel que desempeña o Concello neste lugar? Sí, bueno, aquí como é un entorno natural, a verdade é que canto, digamos, sobre actuacións, eu creo que non fai falla, facemos un mantenimento, como hai pouco tempo, pois arranxouse a ponte, cambiáronse todas as tablas, que a verdade é que estaban en mal estado, tratamos de que, bueno, de que aquí a limpieza, pois, como se ve, pois prácticamente non hai plásticos, nin hai papéis, está todo pois en bo estado e tamén neste momento pois estamos acondicionando un aparcamento importante na parte de arriba xunto cunha comunidade de veciños para que se poidan meter aí de 30 a 40 coches. Por outra banda, tamén estamos falando coa comunidade de Montes de Comboa, non, para arranxar un camiño bello, pero que está en mal estado, que dá acceso desde Comboa, non? Outro día visitámoslo e agora pois imos facer unha actuación de acondicionamento, digamos, de limpeza, porque o entorno natural non se pode estropear, de limpeza para dar acceso desde Comboa tamén, bueno, unha actuación conxunta coa comunidade de Montes de Comboa. Eu creo que este tipo de actuacións conxuntas, este tipo de actuacións de mantemento que é o que queremos facer, bueno, pois para preservar a naturalidade do entorno, non, que é o máis importante. E o sendeiro que está á beira do río, que é un sendeiro bueno, que ten os seus lugares, porque coa crecida do río no inverno a veces pois se deteriora, bueno, tratamos de que eso sexa pois o menos posible, non? Pero o que tratamos de recuperar é outro camiño que ven máis desde arriba, era un antigo camiño de carro e ese pois que ven tamén desde Comboa, que nos lo enseñaron os veciños e vamos tratar de recuperarlo porque nos parecía unha alternativa tamén interesante. Estamos na Veguiña Longa en Comboa, non? Este é un lugar onde aquí xa, bueno, pois hai tamén moita xente, aquí o coche chega pois ao lado daqui da zona recreativa daqui de Comboa. Fixemos aquí, a verdade, hai un par de anos unha obra importante tamén de aparcamento, dotamos o ano pasado con un novo parque infantil e a verdade é que estamos pois tratando de manter estas zonas máis emblemáticas e de maior afluencia pois que teñan máis comodidade para a xente, non? Aquí xa non é a auga dulce como é no Ponte Colgante, non? Senón que aquí xa estamos coa marea, non? Aquí xa chega a marea, xa hai, bueno, momentos de máis agua, de menos agua e a verdade é que, bueno, é un sitio tamén moi bonito e, digamos que máis familiar. Aquí veñen xa xente de todas as edades. Idóneo, sobre todo, para vir en familia. Tes sitios por onde poder baixar perfectamente a auga, tes carballeiras para poder estar á sombra. Sí. Como vemos aí a zona de lecerdos máis cativos, mesas para poder xantar. Sí, a verdade é que sí. Pois, bueno, de máis familiar, digamos, e a verdade é que, bueno, te topas con sorpresas como a que nos acabamos de atopar, que bueno, que están rotos os bancos das mesas e, bueno, serán repostos tamén de inmediato, non? Pero a verdade é que a xente, en xeral,
coida bastante do entorno, sempre hai algún desalmado que fai este tipo de vandalismo, pero a verdade é que a xente respeta moito as zonas públicas e en iso non temos a verdade que moita queixa, non? Eu creo que destes lugares naturais hai que disfrutalos, hai que vivilos e hai que pasalo ben, non? Que para iso están e para iso tratamos de mantelos no mellor estado posible. E sobre todo porque esta verdade é que é inmenso. Ali falábamos na Ponte Colgante, un sitio xa máis, por decir así, de rapazada, máis de xente nova, pero que está impresionante, hasta con unha pequena barca, aquí podes dar uns paseos. Sí, aquí é accesible, incluso hasta aquí chegan barcos, con moito cuidado cando está a marea baixa, non? Porque hai unhas rocas aí importantes, pero sí que incluso chegan aquí, é navegable hasta aquí coa marea chea, non? Xa digo, a auga salada, hai moito peixe por aquí tamén, que ven xente a pescar a esta zona do río, e a verdade é que todo o río desde Arcade hasta aquí é fantástico, é unha preciosidade de río que, bueno, só se pode ver desde algúns puntos, non? Estando aquí, a velo, e, bueno, e que teña unha piragua para poder facer este recorrido tamén yo recomendo, porque eu fixen en varias ocasións e a verdade é que é unha maravilla.